O traballo que temos proposto para esta quincena é o traballo sobre as revolucións inglesas do século XVII, que son as revolucións que non son tan coñecidas como a Revolución Francesa do XVIII, que é sen dúbida a revolución que máis vai a chamar a atención, a máis famosa do que imos ver en todo o curso. Sin embargo, as revolucións inglesas acontecidas no século anterior son unhas revolucións que van a ter moita trascendencia e que van a ter coas francesas unos elementos en común. Imos a topar a un rei que necesita cartos, imos a topar a un pobo, especialmente unha burguesía, que quere máis dereitos, imos a topar un período de república que en Inglaterra vai ser excepcional e imos ter cabezas cortadas, moitas cabezas cortadas. Para arrancar con este tema, temos que irnos á convocatoria do Parlamento de 1628. Neste momento, en Europa, está acontecendo unha guerra chamada Guerra dos 30 anos, e se ben Inglaterra non está presente nesa guerra de continuo, sí que é certo que intervén puntualmente, sobre todo para socavar o poder da monarquía francesa. Neste caso, manda a un individuo, o duque de Buckingham, din que é guapo, din que é mulleriego, din que é algo corrupto, din que é mal militar, a intentar tomar a cidade francesa da Rochelle, apoiar ali aos disidentes religiosos, todo co fin de molestar ao rei francés. Pero Buckingham, que non debe ser moi bo militar, comeza unha campaña que ia durar 2 semanas, e cando leva máis de 4 meses ten gastado todos os cartos que a monarquía tiña para este presuposto. Así que o monarca vese na obriga de convocar ao Parlamento e solicitarlle un novo imposto que lle permita recaudar estes cartos. Os parlamentarios, fartos de non ser convocados, aproveitan esta situación para presentar unha carta de dereitos, algo que vai recordar moito aos cadernos de queixas que se van presentar durante a Revolución Francesa. Nesa carta de dereitos solicitan a firma dunha nova Constitución, unha Carta Magna, que esta Constitución recolla dereitos inviolables para os cidadáns, que o Parlamento teña un control efectivo sobre as finanzas e o exército, e que sea convocado de xeito regular, que non dependa da vontade do rei. Vendo como están as cousas, e que o de Francia non vai ben, Carlos I disolve o Parlamento e non concede absolutamente nada desto. Claro, co tempo, o monarca vese na obriga de volver a convocar o Parlamento. En 1640, pouco máis dunha década despois, un sangriento levantamento en Escocia, por causas religiosas, leva a necesidade de intervir militarmente neste territorio, nesta coroa. Así que Carlos I convoca aos parlamentarios e os parlamentarios volven a presentar a Carta de Dereitos que presentaban en 1628. Esta vez, Carlos I necesita conceder estes dereitos para conseguir os cartos. Cos cartos que o Parlamento lle otorga, monta un exército, derrota aos escoceses e, utilizando ese mesmo exército, volve contra os parlamentarios e comeza a súa persecución. Sin embargo, os parlamentarios deciden aliarse, formar o seu propio exército e vai comenzar unha guerra civil que vai a durar 11 anos. Durante esta guerra vai destacar a figura de Oliver Cromwell, un parlamentario que vai ser quen lidere na asamblea a oposición ao monarca, a oposición realista. Vai ser nomeado Lord Protector da República e vai a acumular tanto o máis poder que o propio monarca. É unha persoase ligada ao puritanismo protestante máis radical e vai a caracterizarse por desenvolver campañas de persecución de católicos en Escocia e, sobre todo, en Irlanda. Como anécdota curiosa, decir que despois de morto, cando se restaura a monarquía, o monarca ordea que sea desenterrado, executado simbólicamente, decapitado e a súa cabeza nunha pica é exposta ao público durante anos, ata que finalmente desaparece en diferentes tendas de antigo, de segunda man, de vello, ata que finalmente un estudio xenético acaba por determinar cal é a cabeza verdadeira, que foi enterrada con todos os honores. Hoxe en día é considerado un dos grandes políticos da historia inglesa. Pois falando de cabezas, durante a Guerra Civil que se vai a desenvolver a mitad deste século, o monarca, que contaba cunha victoria rápida, ve como os parlamentarios consiguen derrotalo repetidas veces. O monarca vese na obriga de escapar e refuxiarse en Escocia, ese territorio que hai nada estaba el atacando, así que os escoceses non teñen ningún problema en capturalo, empaquetalo, ponerlle un lazo e entregarlo ao Parlamento. No Parlamento organizan un suizo, é xulgado, é condenado por traidor e é executado mediante hacha, que é a pena de morte reservada para os nobles. O aforgamento era para traidores e para ladróns. Como detalle tamén morboso desta situación, decir que Cromwell permitiu que a súa cabeza
fora recosida ao corpo para ser entregada á súa familia. Un detalle fermosísimo que seguro que a familia supo apreciar. A partir deste momento ábrese un período que vai ser coñecido como a Commonwealth, a República, na que vai ir medrando a figura de Cromwell, que vai ser quen tome o seu control. En 1953 é nomeado protector desta república e vai a gobernar durante 5 anos no que morre. Nese momento, durante este período, vais a apoiar nos soldados que loitaron con el na Guerra Civil, vais a apoiar na burguesía, vai desenvolver unha política antinobiliaria, sobre todo perseguindo aos privilexiados feudais, e ademais vai a aplicar ao seu criterio puritano, prohibindo todo aquilo que consideraban que eran diversións impías, por suposto os burdéis, pero tamén restaurantes, cafés, teatros, carreiras de cabalos, etc. etc. En Escocia, e especialmente Irlanda, como dixemos, vai comenzar unha persecución daqueles que practican o catolicismo. Aquel que é atopado practicando o catolicismo, aquel crego católico que é atopado en Irlanda, vai ser aforcado. Así que este territorio vai ver como de repente, dentro dos graneiros, nas arboledas e demais, é moi habitual a execución sumaria de todos aqueles que practican a fe de Roma. Cromwell intentará que o seu fillo Richard herde o seu trono á súa morte, pero certo que este apenas lle dura o cargo unhas semanas, xa que os propios militares ven que non ten o carisma que ten o pai e deciden volver a restaurar a monarquía. Así que en 1660 volvemos á monarquía. Neste caso vai ser na figura de Carlos II Estuardo, que é o fillo de Carlos I, do executado Carlos I. Carlos II está gobernando como rei de Escocia e Irlanda. O Parlamento diríxese a él e lle di que devolve a coroa de Inglaterra sempre e cando acepte as conquistas do Parlamento, e son aceptadas. A partir deste momento o Parlamento vai ter convocatorias periódicas, vai a establecerse unha declaración de dereitos inviolables, e o Parlamento tamén terá control sobre as finanzas e o exército. Tamén ten que firmar o acta de perdón e esquecemento, segundo o cual, en teoría, ia perdoar aquelas persoas que xulgaran e executaran ao seu pai, pero a verdade é que tal acta firmouse e non chegou a aplicarse. En canto Carlos II colle o trono, comeza a persecución de todos aqueles que xulgaron ao seu pai. Como fixo cos que xa morreran, caso de Cromwell, desenterra os seus corpos, e eses corpos son descuartizados, decapitados, e as súas cabezas son postas ao escarnio público. Pero vai a forcar a 9 dos suíces que tamén xulgaron ao seu pai. E en este caso, estos son afortunados, xa que nesta época ponse de moda unha pena de morte que xa arrancaba de Idade Media, coñecida co nome de hanged, drowned and quartered, que ven sendo o seguinte, é dicir, hanged, aforcado, drowned, o teu corpo arrastrado, e quartered, descuartizado. No mellor dos casos, nesta orde, pero esta orde podía ser alterada. Podían empezar co quartered, é dicir, descuartizándote ou eviscerándote, podía ser logo arrastrado e despois podía ser aforcado. Xa como sea, gran parte dos que participaron na morte de Carlos I van a sufrir estas terribles consecuencias. E nada, con esta imaxe das cabezas en picas, algunha delas a de Cromwell, ornamentando a ponte de Londres, nos despedimos. Espero que vos fuera de proveito. Veña, un saudiño.